Co obxectivo de manter os lazos de irmandade cos galegos emigrados, Ribeira acollerá unha actuación moi especial o día 25 de xullo para celebrar o Día da Patria Galega. O coro Airiños da Casa de Galicia de Nova York ofrecerá un concerto ás 9 da noite no auditorio. Fai uns meses tivemos unha proposta de varios veciños da contorna que nos falaban de convidar, de poder traer aquí a unha cantidade de persoas que están na emigración, como tantas, en Nova York neste caso, e teñen un coro, o coro Airiños da Casa de Galicia en Nova York, e van a estar por Galicia durante estes días, non? Entón, falábanos de poder facer algo no verán. Entón, decidimos facer algo neste novo auditorio. Esta coral, non? Van estar convidados aquí, por suposto, moi ben recibidos, acollidos polo Concello. É unha actividade, unha idea que grazas a esta proposta veciñal, decidimos levar a cabo. E que mellor día que o Día da Patria Galega, non, para facer esa irmandade, conmemorar a todos os galegos e galegas que tamén tiveron que emigrar, non? A actuación contará tamén coas cantareiras da Asociación das Amas de Casa que contan cunha longa traxectoria artística. Cantareiras é un grupo que ten unha longa traxectoria que comezou ca presidenta de Amas de Casa no seu momento, con Madalena Bringas. É un pouco o bastión de Amas de Casa, aínda que agora, grazas a Deus, temos algún grupo máis de cantareiras, por decirlo, con seu nome cada un, en distintas parroquias, que nos deleitan. Neste verán, xa levamos unhas cantas actuacións nos sitios de costume delas para animar un pouco o que é a súa parroquia. A entrada será de balde, aínda que será preciso retirar a invitación unha hora antes do comezo.